Cambados extremará a vixilancia das terrazas que proliferan pola vila, especialmente durante o verán. O Concello velará polo cumprimento da ordenanza que se aprobara o ano pasado tras consensuala co sector. Comprobar eso, que teñen a superficie, que teñen o número de cadeiras permitidos e tamén, sobre todo, que recollan a terraza cada noite, porque temos casos que xa houve denuncias o ano pasado de locais de hostelería que pechaban a noite o local e deixaban a terraza posta, sin recoller, sin sequera pilar as mesas e as sillas nunha zona, e que se foron sancionados por non recoller as terrazas. Preocupa especialmente no goberno local que as terrazas mal postas dificulten o movimento de persoas con mobilidade reducida. Estaremos en riba para que se respete esa distancia, non? Que debería ser dun 1,50 m, pero bueno, cando menos dun 1,20 m, para que eso sí que facilite o paso tanto de sillas con bebés como de cadeiras de rodas de persoas con discapacidade, non? E pareceme importante porque hai que ter esa sensibilidade, tendo en conta pois que todas temos os mesmos dereitos para poder circular polas rúas de Cambados. Dos controis encargaránse os axentes da Policía Local e os técnicos municipais. As sancións poden oscilar entre os 50 e os 300 euros das leves ata os máis de 600 no caso das graves. Un problema que se detectou moito a campaña pasada foi a recollida das terrazas. Aqueles locales que durante o mes de xullo e agosto pois que queran deixar a terraza apilada no exterior do local, debido a que teñen pois máis volumen de traballo e é máis incómodo, teñen que pedir unha autorización previa no Concello, e só é durante os meses de xullo e agosto. O resto do ano teñen que guardar as terrazas no interior do local. O que ven difícil dende o Concello é a ampliación das terrazas na zona da praza de Feciñáns e do entorno, a pesares da peonalización que se realizará durante o verán. Na praza de Rodas, que sí que teñen unha autorización co tráfico aberto e outra autorización co tráfico pechado, porque claro, unha vez que teñen pechado o tráfico, sí que poden ampliar o número de cadeiras e de sillas. Aquí na Rúa Real, polo de agora, non presentou ningún solicitud para ampliar a ocupación, pero hai que ter en conta que o problema que aquí é maior número de bares é unha situación distinta, non unha praza, é un vieiro todo longo, e o carril do medio ten que estar aberto por seguridade por se ten que pasar un vehículo de ambulancia ou mesmo a propia policía ou calquer servicio de urxencias. Por eso sería complicado poder ampliar a... Pero bueno, se houver algunha solicitude, estudiarían os técnicos municipais. Para facer cumprir a norma, o Executivo solicita a colaboración cidadá e que os veciños alerten no caso de detectar incumprimentos. O ano pasado, o Concello de Cambados tramitou 7 expedientes sancionadores.